Que di a nosa academia sobre a liberdade, situación daquel que non está baixo o dominio absoluto de alguén ou de que non está preso. Pero que para nós a liberdade? Para nós a liberdade é pensar sen oposición nin limitación, expresarse sen coacción e camiñar polo mundo sen restricción. Hai varios tipos de liberdade. Liberdade de expresión, liberdade de reunión ou asociación, liberdade de pensamento liberdade de prensa, e liberdade de movimento. Existen ademais unha serie de películas que tratan a liberdade. Na literatura tamén hai varias mostras de liberdade, como por exemplo un poema de Walt Whitman, Non te detengas, ou Cometas no ceo. A palabra liberdade en inglés dice freedom, En castelán dice libertad, en galego dice liberdade, en alemán frei. en francés liberté. E non vos esquetades do portugués, liberdade. Por outra banda, a liberdade ten un antónimo, que é opresión. O seu significado é someter a un pobo, unha nación ou unha persoa, humillándoas e tiranizándoas. Hai varios filmes que tratan sobre a opresión. Nas seguintes imaxes podemos ver algúns exemplos como son A lista de Schindler ou 12 anos de esclavitud. Na nosa literatura tamén temos algúns exemplos, como Non garante de pedra de Antonio Fernández.